O Auditorio do Grove será unha realidade a finais deste ano. Cun orzamento de 4 millóns de euros, o edificio converterase nun referente arquitectónico e cultural. A última modificación do proxecto inclúe un miradoiro á ría da Arousa. Que tal? Boas noites. Coa creación do auditorio satisfarase unha demanda de máis de 45 anos na Vila Meca. De seguido ampliamos, pero antes, titulares. 11 casos máis de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O número de positivos nesta zona ascende xa a 41. Polémica coa nova ordenanza de mobilidade do Concello de Pontevedra. Dende a Asociación Amizade denuncian que discriminan as persoas con mobilidade reducida. O Concello de Pollo rexistrou preto dun centenar de incidencias nas praias durante o mes de xullo. En concreto, estes incidentes rexistráronse nos areais de Xiorto e da Cabeceira. Chega o Noia Jazz, un festival coas citas musicais do verán noiés. Celebrarase os días 14 e 15 de agosto. Continúan aumentando os positivos por coronavirus. Esta é a gráfica que representa a evolución dos casos activos na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés durante o último mes. O pasado 6 de xullo esta zona rexistraba tan só 2 positivos. Un mes máis tarde a cifra total é de 41, 6 máis ca onte. Porén, nas últimas 24 horas, 5 persoas superaron a COVID nesta zona, o que leva a 11 a cifra total de novos contaxios, un dato que non se acadaba dende o pasado 22 de maio. En canto aos hospitalizados, un paciente continúa ingresado no Hospital Montecelo. Para calquera dúbida sobre a pandemia, pódese chamar ao 900 400 116. Para casos graves ou emerxencias, está disponible o 061. A situación é similar á da área sanitaria de Santiago Barbanza cun novo aumento no número de casos positivos. O último parte facilitado pola Consellería de Sanidade sitúa o número de casos activos a día de hoxe en 30, 2 máis que onte. Continúa pois a tendencia ao alza no número de pacientes infectados experimentada nas últimas semanas. Tamén aumenta a cifra de pacientes curados por riba dos 1.800 e o número de PCR realizadas achéganse xa ás 38.700. O Concello de Portodosón contratou a 4 vixiantes que se encargarán de velar polo cumprimento do uso das máscaras nas praias de todo o municipio. Os operarios informarán aos bañistas das normas a cumprir mentres permanecen nos areais para reducir o risco de contaxios. Disporán dun vehículo para desplazarse entre as distintas praias dada a lonxitude da costa sonense. Os contratos que xa se asinaron esta semana realizáronse con cargo convenio coa Xunta, que habilitou unha liña de subvencións para axudar os concellos no cumprimento das medidas sanitarias. Como adiantábamos ao comezo das novas, agárdase que o Auditorio do Grove estea rematado a finais deste ano. Tras 45 anos de agarda, os veciños pronto poderán gozar dun espazo que aspira a converterse nun referente arquitectónico e cultural. Fomentar o seu atractivo é precisamente o obxectivo da última modificación do proxecto, a construción dunha terraza na cuberta que acollera un parque e un miradoiro da ría da Arousa. Foron 45 anos de agarda, pero semella que a finais deste 2020 os veciños do Grove contarán xa co demandado auditorio. Que arquitectónicamente creo que van a ser un reclamo moi importante, pero que ademais nos van a permitir desenvolver o que é o Grove como sociedade. E isto non quere ser solamente un auditorio, isto vai a ser o punto de encontro da cultura, do turismo, da moda e da vanguarda do século XXI. O Concello do Grove, a Vila do Grove, co goberno que estamos ahora mismo ao frente da vila, queremos poñer o Grove sempre na modernidade, na vanguarda, no século XXI, que é onde temos que pensar e por iso hai que ter esa ambición. O edificio conta cun orzamento de 4 millóns de euros, deles case 2 proceden de fondos da Deputación de Pontevedra, 1,5 millóns chegan do Plan de Reequilibrio, os restantes son achegas do Plan Concellos. Este auditorio vai a ser unha referencia non só no Salnés, que claro que sí, non hai nada como isto, sino en toda a provincia de Pontevedra. E ademais pensado para algo que é fundamental que sigamos promovendo. É un dereito universal da xente, que é poder ter acceso a cultura. O inmoble intégrase no Monte da Vila. Será auditorio, sala de exposicións, escola de música. En un futuro, a intención do Concello é instalar aí o primeiro conservatorio do Salnés. Para facelo máis atractivo, a última modificación do proxecto inclúe a construción dunha terraza na cuberta. Unha cuberta transitable, unha plataforma que nos vai a permitir urbanizar todo o que conhecemos como teito a cuberta, donde a futuro pensamos facer un parque infantil, un auditorio ao aire libre,
libre e sobre todo o gran mirador da Ría de Arousa, o gran mirador do Salnés, donde calquera que nos visite vai poder ver desde Sálvora hasta Toxa toda a panorámica da Ría de Arousa. Tanto Cacabelos como Silva destacaron que o auditorio é posible grazas á colaboración entre Concello e Deputación de Pontevedra. Por iso lamentaron a falta de apoios por parte da Xunta de Galicia. O rexedor asegurou que o investimento autonómico no Grove en turismo e cultura é de 0 euros. O Executivo noiés anunciou a suspensión do grosso das obras de remodelación da fachada marítima. A actuación estará paralizada durante o mes e medio, ata mediados de setembro, para non causar maiores trastornos na circulación durante o período estival. Nos próximos días o Executivo noiés procederá a restablecer o tránsito de vehículos na zona do Malecón de Gasset, onde actualmente se acometen as obras de remodelación da fachada marítima. Será en principio nun só sentido de circulación e durante un período de mes e medio. O que vamos a facer agora para non causar trastorno á circulación durante fundamentalmente o mes de agosto, que é onde desde máis afluencia de visitantes a Noia, é restablecer a circulación, os acopios, e vaise vallar e protexer a zona de acopios da obra, vaise deixar ese carril de circulación transitable e unha vez que máis ou menos pase este período estival, alá por mediados de setembro, pois se retomarán as obras, se reanudará digamos a execución da mesma e haberá que ir facendo cortes puntuais para poder regular o tráfico e evitar aglomeracións e concentracións. A actuación cun orzamento de 1 millón de euros de investimento está a ser sufragada pola demarcación de costas. Ademais da mellora estética da zona, a obra inclúe tamén a renovación de servizos básicos. É evidente que é unha obra con certa complexidade, con unha serie de dificultades xa no seu inicio, o ter que acompasar distintos servicios, porque aí está previsto tamén retirar un transformador de Fenose, eliminar ese transformador e colocalo soterrado nunha zona do casco histórico e compaxinar pois determinados servicios como Telefónica, Fenosa, abastecemento de augas e demais, supón que xenera algunha dificultade e a veces incluso algún retraso na execución da mesma. A pesar desta suspensión temporal, dende o Concello confían en que as obras poidan cumprir os prazos previstos e estean rematadas antes de finais deste ano. O Partido Popular de Catoira acusa o BNG de mentir. O voceiro popular Iván Camaño saíu o paso das declaracións que onte facía o edil nacionalista Xoán Castaño sobre a proposta do Goberno Socialista de conceder a liberación parcial dun edil a cada un dos 3 partidos que forman a corporación. Para Castaño, trátase dun intento de suborno da oposición con cartos públicos. En das filas populares aseguran que de aceptar a liberación, contar con 2 edis liberados a tempo parcial suporía un custo de 26.000 euros anuais. Contía que está lonxe dos 51.000 que cobrou como salario Castaño durante o ano que estivo como alcalde. Camaño asegura que a súa formación aínda non decidiu se aceptará a liberación e nega a existencia dun pacto entre PP e PSOE, tal e como asegurou o nacionalista. Ademais, acusou o exalcalde de ensuciar a política no Concello de Catoira. Dende que comezaran as obras da Ponte do Burgo en marzo de 2019, sempre houbo unha gran diferencia de opinións entre os pontevedreses. Agora que por fin rematou a reforma, a dispacidade continúa. E como di o refrán, nunca chove a gusto de todos. Formidable, formidable. Está bonitísimo, bonitísimo. Horrible, horrible, en una palabra. A mí me gusta. Pienso que las luces quedaron muy bonitas. Igual las valles podrían haber sido otras, pero que está muy bonito. Todo lo que sea así, mejorar lo que había y poner un toque moderno y antiguo, porque al final el Puente del Burgo era muy antiguo. Pues a mí me gusta, a mí la verdad que me gusta. Hay muchas opiniones diferentes, pero a mí me encanta. Hombre, queda... A mí me gusta, hombre, antes estaba más antiguo, ¿no? Parecía más antiguo y tal, más a la época del puente. Pero, sin embargo, ahora yo lo veo y me gusta. ¿Qué quieres que te diga? Me gusta. Sacaron un poquitinho a antigüedad que tiña. Un poco fea. A mí, pues, me parece bonito, pero de noche sí que me parece un poco china. Con mucha luz. Todas las luces, la barandilla, todo, está muy buena. Bueno, bien. Está más amplia, más anchita para la gente y más para los peregrinos. Muy bien. Que estaba bien como estaba. Está bien. De ben nada, porque o peor é a barandilla. Esa é feo. A barandilla está ordinaria comparado á que había. Era mellor que deixaran que había, que estaría estupendo. Es que esto no le pega para nada. Nada. Yo, si por mí fuera, le mandaba a levantar todo y volver a poner como estaba.
A barandilla se cadra mellor a que está para a parte de lá, é máis bonita que esta, pero está ben, a tal e como estaba, está moi ben todo. A mí sinceramente gustábame máis antes, agora pareceme que puxeron moi artificial. Parece que non estamos en el mismo, parece que é outro mundo distinto aquí. Continuamos nas novas do día e no Concello de Pontevedra, porque o Concello anunciou esta mesma semana a aprobación dunha nova ordenanza de mobilidade, unha ordenanza que xa espertou o malestar de algúns colectivos. Dende a Asociación Amizade denuncian que este documento discrimina as persoas con mobilidade reducida. Estas imaxes son da xuntanza que mantiveron o pasado mes de xaneiro o alcalde de Pontevedra e o presidente da Asociación Amizade. Un encontro que se levou a cabo despois de que o Concello publicase o borrador da nova ordenanza de mobilidade e espazos públicos. Naquel momento, o Goberno Municipal asegurou que se terían en conta as peticións deste colectivo na presentación final do documento. Así é todo, na ordenanza aprobada esta mesma semana non se inclúen ningunha das súas demandas. Foi un pouco sorpresa que saíra un pouco a ordenanza así, despois de ter manifestado nós públicamente xa no mes de xaneiro e ter unha reunión co propio alcalde no que comunicamos un pouco o noso malestar ou a nosa preocupación polo feito de que o propio borrador que se presentara no mes de xaneiro xa contiña esa proposta de regular as plazas de estacionamento con límite horario, non? O principal problema que presenta esta ordenanza para a Asociación Amizade é que se mantén a limitación temporal para o uso destas plazas de estacionamento. Un feito que, segundo este colectivo, discrimina as persoas con mobilidade reducida. A persoa con mobilidade reducida, digamos, utilizan esas prazas para poder desplazarse ou aparcar nunha zona máis próxima ao lugar de destino onde van a ir. Non por capricho, sino porque teñen máis dificultade para desplazarse que unha persoa que non ten mobilidade reducida. O feito de limitar o tempo, pois limita tamén as posibilidades de integración social e incluso laboral dunha persoa con mobilidade reducida. Se ten que aparcar, pois eu aparquei agora nunha praza reservada e estou agora ben con vos e a mellor por dentro de 5 minutos teño que ir rápido a cambialo cando, bueno, non é un pouco o objetivo das plazas reservadas que é, pois eso, garantir un pouco a igualdade de oportunidades, non? Dende a Asociación Amizade piden ao Concello de Pontevedra que rectifique e que elimine a limitación temporal das prazas de estacionamento reservadas a persoas con mobilidade reducida. O colectivo mantén a esperanza de conseguilo, xa que o documento aínda ten que ser aprobado no Pleno Municipal. A presidenta da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia mantivo un encontro co Conselleiro de Cultura para presentarlle o plan de traballo da recentemente construída entidade. O primeiro paso tras o nomeamento da Xunta Directiva da Asociación de Concellos do Camiño da Ría de Muros Noia foi a xuntanza mantida pola súa presidenta Teresa Villaverde co Conselleiro de Cultura Román Rodríguez. Ademais de dar conta da creación da entidade e dos avances para conseguir o recoñecemento da ruta como itinerario xacobeo, a presidenta trasladou ao responsable autonómico as accións previstas ao longo de 2020. Román Rodríguez valorou moi positivamente o labor que está a desenvolver a entidade e informou á súa presidenta de que a Dirección Xeral de Patrimonio traballa xa na avaliación do informe sobre a historicidade do camiño elaborado pola asociación en colaboración con diferentes entidades da Ría da Estrela. Precisamente hai unhas semanas, Teresa Villaverde mantiña tamén unha xuntanza co Arcebispado de Santiago para dar a coñecer o estudo histórico sobre o camiño, así como as propostas para materializar un itinerario cultural que recolla as localizacións de fitos xacobeos no percorrido. E a Asociación Galega de Actividades Náuticas lanzará unha campaña de promoción dos cruceros costeiros pola Ría de Arousa a nivel nacional. A presentación terá lugar o próximo 11 de agosto en Boiro. Vamos a presentar a nivel nacional a campaña dos cruceros costeiros e vamos a ter, algunha sorpresa de que vai vir a asistir os medios, por suposto, os da casa como vos e algún medio tamén nacional para poñelo no sitio que lle corresponde. O produto, como está en máis de 1000 agencias de viaxe, e logo a Boiro no sitio, que xa está no seu sitio, pero creo que hai que poñer a Boiro no mapa para que os cruceros costeiros na Ría de Arousa estean o día e estén francamente como están vindo despois de 3 anos, que este resultado se clarifique e quede aí constancia. Un guía turística en formato digital para a comarca do Salnés. Trátase dunha iniciativa do vilanovés Iago Fariña. Para acceder ao seu contido só é necesario un smartphone. Un código QR será a porta a toda a información da contorna. Está presente en todos os hoteles, albergues
y campings de la comarca, ¿vale? De forma que está en el lugar donde el turista lo va a necesitar, ¿no? El turista llega al alojamiento, escanea y se lleva en su teléfono móvil una guía turística. Ademais de ser unha opción máis respetuosa co medio ambiente ao evitar o uso de papel, esta guía en formato digital permite ao usuario adaptarse ás normas de seguridade sanitaria recomendadas para evitar contaxios por COVID-19. O uso do código QR para acceder a contidos estase a converter na opción máis empregada, sobre todo no caso da hostalería. A guía foi posible grazas á colaboración de concellos do Salnés, da propia mancomunidade e de establecementos privados. Os socorristas da praia de Xiorto, en Raxó e de Cabeceira, en Lourido, atenderon 96 incidencias durante o mes de xullo. A mirande parte destas situacións non restiveron gravidade. De feito, a maioría foron causadas por feridas leves ou picaduras de avespas. O suceso de maior gravidade tivo lugar a principios de agosto, cando os socorristas de Xiorto tiveron que rescatar un bañista que sufreu indisposición. Por outra banda, o pasado 2 de xullo, ao areal da Cabeceira, estes profesionais tiveron que salvar a vida a unha persoa que sufría unha parada cardiorrespiratoria. E Noia continúa coa súa ampla oferta lúdica do verán con Noia Jazz. A cita musical que chega este ano a súa 12ª edición celebrarase os días 14 e 15 de agosto. Destaca a presenza do prestixioso Perico Sambeat, o artista internacional de jazz máis importante de España. A vila noiesa volverá a ser referente na música do jazz, como ven facendo nos últimos 11 anos. Da man do músico local Quim García, verdadeiro alma mater deste evento, e coa organización da Concellería de Cultura, a cita, unha das máis importantes das que se celebran en todo o territorio nacional, terá lugar os días 14 e 15 deste mes de agosto. Este ano había a solución fácil de anular absolutamente todo, e había a solución de poñerse a traballar a cambiar todos os protocolos, a contar, lóxicamente, como sempre, con Quim García como director do festival, e saber hasta onde podíamos chegar e que podíamos facer. E que un ano máis podamos ter un dos mellores festivais de jazz de Galicia, por suposto, e de moitos sitios de España. Como a prato forte nesta edición destaca o concerto de Perico Sambeat, o artista internacional de jazz máis importante de España. Será o sábado 15 a partir das 10 da noite na Praza da Constitución. Vamos a ter o que nos quedaba por traer realmente dos músicos de renombre español, que é Perico Sambeat. Perico Sambeat é, bueno, que podemos falar? Pódese dicir que é xunto con Jorge Pardo, o artista internacional de jazz máis importante de España, porque no seu currículum ten máis de 30 discos nos cuales está o grandísimo Tete Monteliu, co cal el gravou xa con 18 anos ou 20 anos, era un rapaciño, no ano 80. Un día antes subirase ao escenario a música valenciana Olaya Alcázar, que ofrecerá un concerto no que se mesturan ámbitos do pop, neosoul e rhythm and blues, con toques de smooth jazz. Temos unha cantante tamén valenciana que se chama Olaya Alcázar, que se formou en Berkeley, en Estados Unidos, e que hoxe parece unha cantante moi importante, estuvo en Broadway, en infinidade de musicais, dá clases na Creativa de Madrid, é unha rapaza xovenciña que fai un jazz, pode interpretar temas tan clásicos de calquera de La Filla ou de calquera das clásicas, como ao mesmo tempo se pode meter nun estilo moito máis funkero. Os protocolos sanitarios establecidos limitarán a capacidade da praza na que se desenvolverá o festival. A Concellería de Cultura informará nos próximos días a través das súas propias redes sociais da forma de poder retirar as invitacións para poder asistir aos concertos. E arranca a campaña de abonados do Club Dixa Modular Cisne Balonmano. O conxunto pontevedrés estreas este ano na máxima competición deste deporte e precisa máis que nunca do apoio da cidadanía. O Cisne precisa da axuda de todos os pontevedreses. O club arrancará nas vindeiras semanas a tempada máis emocionante dos últimos anos na máxima categoría do balonmán español. E para facelo necesita que toda a afección se una á súa nova campaña de abonados. Desde fai anos o Cisne é un referente dentro do balonmano non só de Pontevedra, sino en galego e incluso dentro do Estado, por o seu bo facer e pola cantidad que ten, por os resultados que vai acadando. Pero todo eso, todo ese traballo, toda esa forza e ese ímpetu que se ven dando na directiva e dos xogadores necesita unha masa crítica que os empuxe, non? Que os arroupe e que faga que o club pode seguir crecendo. O que queremos transmitir
é pedir a colaboración de toda a xente para que de alguna maneira se impliquen no noso club e podan eles tamén participar nesa formación dos chavales, non? Por iso decimos, faite socio e moldea o noso futuro. É dicir, colabora con nós e axúdanos a seguir crecendo nesta historia. Non sabemos o que duraremos na élite, o que temos claro é o traballo que levamos feito atrás, que nos están levando a conseguir estes éxitos. Tras conseguir ascender á Liga Asobal, o Club Pontevedrés quere seguir medrando. Por iso, ante a incerteza do que acontecerá nos vindeiros meses nos pabillóns deportivos, o conxunto branco asegura que fará todo o posible para que ninguén se quede sen ver aos seus xogadores nas pistas. Nos entendemos que nesta situación unha das medidas máis lóxicas é favorecer a divulgación, a difusión por medios telemáticos de calqueira evento, sea cultural, sea deportivo, porque se reduce moitísimo os aforos e as complicacións que teñen que facer os organizadores. Entón, un pouco neste sentido, estamos en medio desa guerra coa Asobal e cos dereitos, pero o que a nós nos gustaría para poder explicarlle aos nosos socios ou aos futuros socios, que a xente que está interesada en participar deste proxecto, pero que a día de hoxe non sabemos moi ben que dicirlles, é que estamos loitando, peleando para poder retransmitir por unha canle propia ou por algún medio eses eventos. Co obxectivo de atraer a unha gran cantidade de xente, o Cisne decidiu non subir demasiado os seus prezos. De feito, as cotas van dende os 30 euros para os juvenís ata os 95 para os adultos. Ademais, tamén hai abonos familiares e carnés de simpatizantes. É que é moi importante que tengamos o apoio da cidade. Volvo a recordar que somos un equipo feito aquí, un equipo con 11 xogadores de la ciudad, con el resto de xogadores galegos, e que verdadeiramente é un caso único na división que vamos a xogar, non? Entón, pues eso. O Cisne ten xa todo preparado para que esta sexa unha tempada histórica e agora soamente necesita o apoio de toda a cidadanía para seguir mantendo vivo o soño de xogar en Asobal. Ata aquí as novas do día deste xoves 6 de agosto. Poden seguir a información a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Facebook e Twitter. Volvemos mañá con máis actualidade. Boas noites.